Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Juan Carlos Alonso, que é escritor, investigador e divulgador e tamén foi o último protagonista do Foro La Región. Que tal? Benvido. Que tal? Boas noites, encantado de estar con vos. Neste foro falamos do teu último libro, que é El último maqui, vida e leyenda de Mario de Langullo. Foron anos de investigación e canto che costou poder escribir esta historia e como foi todo ese proceso de informarse, de sumerxirse nesa realidade? Bueno, a verdade é que foi un proceso moi interesante que se prolongou no tempo durante prácticamente 25 anos, non? Que eu, basicamente, eu vivo en Barcelona, o que pasa que cando chego ao Brao vimos aquí a Galiza, entón, estamos nunha aldea moi pequena, preto de Castro Caldelas. Mario anduvo por ali moito tempo, de feito, ten a famosa cova ali que é visitable en Castro Caldelas, e entón, desde que era pequeno chamoume moito a atención a historia de Mario, a epopeia que viviu no monte. Por lo tanto, foron moitos anos de investigación, de falar con moitísima xente, de obter datos, incluso tamén de pasearme por bibliotecas e por arquivos digitais, onde saquei moita información, e despois de todo este tempo, cando xa tiña todo máis ou menos ordenado, cando xa me puxen a escribir a historia de Mario, que como tal, levoume aproximadamente uns 2 anos a escritura, e despois foi aproximadamente medio ano, que sería o tema da corrección, hasta que ao final do proceso tiven a inmensa sorte, a pesar de que moitas veces a sorte hai que buscala tamén, de poder entrevistarme ca única filla reconocida de Mario no seu Langullo natal, en Cabeza Grande de Manzaneda, e iso foi, por decirlo de alguma maneira, a guinda que lle puxamos ao final ao pastel do libro, non? Canto hai de lenda e canto hai de realidade no que sabemos deste persoeiro, que en moitos casos, se te moves de certos círculos, tampouco é moi recoñecido. Bueno, sempre en cualquier guerrilleiro temos que ter en conta que aquí en Galicia había tres, por decir de alguma maneira, que eran os máis conocidos, non? O Xosé Castro Veiga, que chamaban o piloto, que morreu, mataron a Guardia Civil, o carón do Belesar, Mario Rodríguez Losada, e despois Benigno Andrade García Foucellas, que naceu en Mesía, na Coruña, non? Sempre hai unha lenda que arrastran tras de si todos os fuxidos, non? Temos que ter en conta que moita xente ten unha visión romántica desta persoa, entón hai moitas accións que cando estaba fuxido no monte, escapado, que se magnificaron, non? Ao final, moita xente o tende como se fora un guerrilleiro romántico, ten unha visión romántica que difiere moito da realidade, non? O que sucede é que, naturalmente, estamos falando dunha persoa que estivo nada menos que 32 anos, 1 mes e 5 días fuxido no monte, non? Non é que vivir estes 32 anos acochado nunha pedra, non? Pero estuvo fuxido e é unha verdadeira, unha auténtica epopeia. Por lo tanto, eso tampouco podemos esquecer tendo en conta que os invernos de entonces e os braos non eran os da hora, non? Ahora nos queixamos e chove moito, fai moito frío, pero que entonces, fai 80-90 anos, chovía moito máis e facía moitísimo máis frío. Chamoute a atención algún dato que dabas por certo e que, por exemplo, a hora de entrevistarte ca filla dis, pois non está tan confirmado como parecía? Sí, a ver, a filla naturalmente, foi unha entrevista moi clarificadora porque foron prácticamente 4 horas de entrevista. Inicialmente non querían falar, non querían recordar aqueles tempos de ignominia onde os homes eran capaces do mellor, pero tamén eran capaces do pior, non? Pero foi unha entrevista que me revelou moitos datos que eu non sabía de Mario, non? E entón foi algo un pouco curioso porque nada máis sentarnos na terraza que teñen da casa, unha casa reformada en Langullo, ela estaba decidida a falar, pero o seu marido non quería falar, e entón o primeiro que me soltou o seu marido, que ten agora 89 anos, que, como dixen, é a única filla reconocida de Mario. Mario tuvo moitos fillos, posiblemente non se poden contar cos dedos dunha mão. O primeiro que me dixo é Mario foi un vividor que viviu dos atracos oscuras e das faldas das mulleres, non? Entón, esa confesión así de sopetón, nada máis sentarme con eles, sorprendeume moito. Despois sorprendeume tamén moitos datos da vida cotidiana, porque cando morrera Franco, o 20 de novembro do 75, a pesar de que morreu o 19, pero alargaron a vida artificialmente hasta a madrugada do día 20, Mario voltou a España e estivo vivindo ca filla, con
Benilde Nogueira Rodríguez 2 anos en Madrid. E contaronme moitas cousas do día a día que son esas cousas que eu reflexo no libro e que ten, por dilo de alguma maneira, é unha biografía novelada, ten ese olor de realidade, non? Por decirlo de alguma maneira, deixamos atrás o dato frío de cando naceu, cuánto estivo no monte, cuántos foron os asesinatos ou os atracos que se lle atribuyen a él ou a súa partida, porque tuvo varias partidas durante o tempo que anduvo fuxido, pero a entrevista foi moi significativa e obtive moitísimas cousas que me sorprenderon, e logo tamén algunhas que tiven que desmentir, non? Había unha que unha antigua crenza é que o pai do Mario fusilaron os falanxistas o 10 de abril de 1937 e botaron o río Vivei, que é un afluente do Sil. Hai unha antigua creencia, o dito, chamémolo lenda, que dice que Mario acudiu ao enterro do pai vestido de cura. Claro, Mario era un home ben parecido, alto, 1,82 m, 83, naquela época como se fora trasladando o días doxe unha persoa dun 1,95 m. Era imposible, non? Iso xa, pois, conseguí, iso ao final desmentino, non? E como eso por moitísimas cousas que, ao final, os rumores en Galicia son como os enterros, son diarios. Sí, é verdad. Son diarios, entón, pois, todo o mundo sabe ou cree saber de Mario, e hai moitas cousas que se magnificaron co tempo e que naturalmente eu tiven que desmentir no libro. Se falamos diso que queremos saber, é inevitable cando se toca un tema así falar da memoria histórica. Despois de 25 anos de investigación, penso que sabes dabondo como para saber si realmente este tipo de personaxes, no caso de Mario, a memoria histórica tratounos como realmente foron ou foron mitificados xa fora por uns ou por outros en favor das crenzas, non, que tiña cada un. Sí, é unha pregunta, gústame que me faga esta pregunta moi interesante. Eu sempre digo mismo, non? Para saber hacia onde vamos, temos que saber onde vimos, non? Entón, moitas veces, eu, cando era neno, me falaban dil, falaban cando era moito tempo, escapado, un dicían 10 anos, outros 15, outros 20, non? Eu sempre me dixen, teño que visibilizar a historia de Mario porque foi unha auténtica epopeia, non? Unha epopeia de loita, de supervivencia, como eu digo no book trailer, non? De loita, de supervivencia, de amor, de vida, pero tamén de morte, e teño que visibilizala. Naturalmente, unha cousa que eu tiña perfectamente claro cando comecei a escribir o libro, independentemente das miñas creencias políticas, que as teño como cualquier persoa, é que tiña que reflexar o que sucedeu. O que sucedeu sin cortapisas e sin velos. É dicir, se o seu pai o fusilaron os falanxistas ou a súa mãe, despois de que fusilaron o seu pai, estuveron acosando durante moitísimos anos, torturando e ao final, pois, dunha paliza que lle deron, reventaron o fígado e ele acabou morrendo en novembro de 1935, eu tiña que contalo. Por o contrario, se cando se botou o monte producíronse pois auténticas, diríamos, canalladas, non? Vinganzas, robos e asesinatos, tamén había que contala, non? Porque hai moitas veces que tendemos, o que dixen antes, non? Volvo a facer énfasi neso, tendemos a mitificar as cousas, non? Por lo tanto, eu tiña perfectamente claro que tiñamos que reflexar as cousas como sucederon, non? Tanto por un lado como por outro. E é moi difícil, cando estás escribindo unha biografía novelada dese tipo, é moi complicado ser equidistante. E eu creo que o conseguí modestamente por todas os inputs e o feedback que teño de moitísima xente que leo o libro. De feito, xa estamos a punto de acabar pois, a terceira edición. E a verdade é que iso era moi importante, reflexar esa equidistancia e contra as cousas tal como sucederon, non? Para que a xente sepa onde vimos e tamén hacia onde vamos. Isto é moi importante. Nesta última pregunta, que pode ser un pouco incómoda, vouche pedir que te alonxes desa equidistancia. Para quen crees que pode ser máis incómoda a lectura? Para os que demonizan aos maquis ou para os que os idealizan? Bueno, eu creo que pode ser máis incómoda para xente que a idealiza, posiblemente, non? Porque sí que é certo que claro, cando te ves nesa tesitura, hai un capítulo, o libro, se non me equivoco, a memoria me falla, creo que son 28 capítulos, capítulo 13 ou 14, cando comeza a Guerra Civil, titúlase esa terrible dicotomía, non? El monte ou la muerte.
É dicir, que facemos? Continuamos na casa, ca posibilidade de que o mellor nos saquen da casa e nos fusilen, ou ben botámonos ao monte con todo o que pode significar deixando a familia, non? Porque que hai outra derivada, o sofrimento tamén das familias. Entón, unha vez se botaron ao monte, os primeiros anos, digamos, da Guerra Civil hasta que finalizou o 1 de abril do 39, foron uns anos meramente de supervivencia. É dicir, economía de supervivencia. Vivían do que podían, do que deixaba a xente, unha magra de touciño, un chourizo, un chisco de aguardiente. Os maquis, os escapados, os fuxidos, acostumaban a tomar a parva por a mañá, que era un trozo de pan con chisco de aguardente. Pero claro, logo no monte pasaron moitas cousas, cometeronse asesinatos, vinganzas, execucións, claro, o mellor se tes unha visión mitificada dunha persona que o mellor non lle quedou outra alternativa que botarse ao monte, pero claro, despois aí pasaron moitísimas cousas, non? Entón, aquela xente que ten, digamos, os escapados, os fuxidos, nun pedestal, porque hai de todo, nunca se pode generalizar, nunca podemos dicir todos foron malos ou todos foron bons, porque eso sempre acarrea injustizas, non? Houve bons, máis malos, máis bons, houve de todo o tipo. Pero claro, despois no monte, sobre todo a principios dos anos 40, cando xa moita xente, moitos dos que estaban no monte decidiron emigrar e colleron un barco, irse a Brasil ou a Argentina ou a México, ou, por exemplo, os que pasaron a fronteira con Francia, os que quedaron ao final, tiñan que roubar para comer. A veces, nalgún roubo, producíase un asesinato, porque ao mellor o veciño da aldea do Concello da Rúa ou de Monforte de Lemos ou do Barco de Valdeorras, se ibas e lle roubabas 1.500 pesetas, o mellor era o que tiña para pasar un par de semanas ou un mes inteiro, non? Estamos falando da España do extraperlo, dunha España con moita pobreza. Por lo tanto, a xente que quizás o tiña mitificado, o mellor a súa idea baixa un pouquiño do pedestal para aterrar na realidade do que pasou, por un lado e por outro lado. Pois moitísimas gracias por acompañarnos. A vos por invitarme, moitas grazas. E moitas grazas a vostedes por estar con nós nun programa máis. Vémonos no seguinte e recorden que para poder ampliar esta información poden facelo a través do Foro La Región na súa web e, por suposto, tamén adquirindo este fantástico libro.